estivemos visitando as obras de a Rúa 6 e o Camiño Núcleo Rural de Mos, que se están a executar co plan REACPON, que foi un plan extraordinario que pusemos en marcha neste mandato. Tamén a obra xa rematada, humanización e mellora do pavimento da Rúa 7, que foi financiada en este caso a través do plan Concellos. Eu sempre animo moito aos concellos a que teñan a proxectos, porque sempre imos a sacar en cada mandato plans extraordinarios que son exixentes e que, se non están pre-preparados, polo menos, pois non é posible poder acadar nin a puntuación, nin os plazos. E o certo, pois que aquí está acontecendo que sempre que sacamos un plan, pois se presentan e reciben financiación. É verdad o que decía tamén a presidenta, que Moraña estamos sempre atentos e tratamos de presentarnos a todas as subvencións que hai. E neste caso, bueno, pues, conseguimos a do REACPON, onde se están invertindo prácticamente 200.000 euros, e tamén pues, a inversión que hubo pues, na Rúa 7 foron en torno a 130.000 euros. Dúas obras importantes para Moraña que melloran a calidad dos veciños.